Comeza a conta atrás para a Copa do Rei da Coruña. O venres témolo Río Natura, Baskonia. Se malea que o tirador é Adam Baczynski, o mellor tirador de cervexas foi Chagoyen. O andaluz competía co polaco, con Justa, con Triguero e con Pustoboy. Os seus propios compañeros votaron por él. Despois da cervexa, marcharon a adestrar. O Río Natura foi o primeiro equipo que participa na Copa en traballar xa no Coliseum. Tra la mala xeira na Liga, Moncho Fernández pasa a páxina e céntrase na Copa. Vimos unha xeira mala de resultados, pero agora empeza, penso, con unha paréntesis. Temos que facer esa paréntesis na Liga. Esta é unha competición totalmente diferente e o eslogan de todo ano, de toda tempada para o clube, o camiño de ilusión. Penso que a palabra que mellor representa o que debe ser o noso estado de ánimo de cara a esta Copa. A Coruña prepárase para converterse durante 4 días na gran capital do baloncesto español. No Coliseum ultímanse todos os detalles. 8 equipos na procura dunha copa, entre eles un obradoiro que o venres quere tentar dar a sorpresa ante Baskonia. Os anfitrións tiveron o privilexio de ser os primeiros en probar a pista que van estrear o venres. O obradoiro abre o torneo contra o Laboral Cucha, o seu último verdugo na Liga. Un equipo que lle gañou esta temporada o CSK, o Valencia, o Barcelona e o Real Madrid. Ainda así, Moncho vese capaz de competir. O outro día fomos quen durante 25 minutos de facelo e penso que esa ten que ser a nosa referencia. É un equipo que ten un potencial físico enorme, como ben sabíamos, pero xa che digo que fomos quen de facelo, que tanto pola competición que vamos a xogar, donde imos xogar, todo que hai alrededor vai a ser un partido diferente. O adestrador do Obradoiro cree que non hai un único favorito para gañar a Copa este ano. Sempre son competicións moi abertas e penso que esta vez será igual que en casas anteriores. O Obradoiro non está no seu mellor momento. Ven de 6 derrotas seguidas, pero ten unha oportunidade histórica. Sen dúbida, con ilusión e con gañas de dar a campanada, non? Algo que o Obradoiro descubriu na Coruña é que, aparte de Baczynski, ten outro gran tirador. O mellor tirador de cervexas é Chagoyen, sen discusión. O Obradoiro non debuta ata mañá. Ante o Laboral Cucha buscará o pase a semifinais. A pé de pista, os xogadores dan as súas impresións. Igualarle ou superarle físicamente, con defensa colectiva. Temos que estar todos moi atentos e nada. É certo que estamos en el primer momento, ¿no? Pero no creo que estemos moi mal, ¿no? Hemos estado jugando partidos bastante buenos, ¿no? É certo que por ciertos fallos nos hemos llevado a la derrota en vez de la victoria, pero tenemos que seguir así y minimizar los fallos y seguro que en esta Copa y en lo siguiente que queda de Liga nos llevaremos victorias. Coa chegada do Real Madrid e do Barcelona onte, todos os equipos están xa reunidos, aloxados a carón do Coliseo, a meca do baloncesto español nos vindeiros 4 días. Mentres, no recinto de Expo Coruña abriu a chamada Fanzón, unha zona lúdica de 10.000 metros cadrados de baloncesto e entretemento, que acollerá a partir de mañá a minicopa. Unha exposición recolle o primeiro campeón, o Rayo Club, e o último, o Real Madrid. Esta edición número 80, a primeira pro Obradoiro. Como dice el lema del Obradoiro, la primera nunca se olvida. Os equipos están todos no mesmo hotel, así que os saúdos entre os xogadores foi esta mañá constante. Saúdos como que captaron as nosas cámaras entre Moncho Fernández e Alberto Corbacho. Mañá serán rivais. Polo hotel da Copa tamén vimos o Grego Borussis falando cos seus excompañeiros do Real Madrid. Bo ambiente nas horas previas para unha Copa sen favorito claro, onde Obradoiro quere dar moito que falar. A cuarta Copa do Rei que se disputa na Coruña será a primeira para o Obradoiro. Os santiagueses queren ser algo máis cos anfitrións. As ganas de facelo ben, de estar á altura, competir con rivales da entidade dos que están aquí e estar á altura, bueno, pues das expectativas que para a nosa xente representa o equipo, non? Ganas de facelo ben e de competir e de ser máis cos meros anfitrións. A pouco máis de 24 horas da súa estrea contra o Baskonia, só preocupa a espalda de Baczynski, cada vez máis recuperada. Ahora es mejor, 3-4 semanas pasadas fue mal, pero ahora es bien y cada día es mejor. Pro equipo máis novo da Copa e a súa afección, o torneo da Coruña será inesquecible. La primera vez nunca se olvida.
jugadores volverán a coincidir na pista 6 días despois do triunfo vasco no Sar en partido de Liga. Son cosas muy diferentes en 4 días, no puedes cambiar. Al final, trabajo de todo el año es el trabajo de todo el año y sobre todo que los protagonistas son los jugadores no cambian de un día para otro. O Obradoiro quere centrarse na Copa despois das 6 derrotas consecutivas en Liga. Preocupan as costas de Adam Baczynski. A motivación, en cambio, dase por garantida nun dos eventos deportivos máis importantes de Europa. Es muy fácil para los entrenadores porque, como bien decías, hay tanto alrededor, hay tantos factores que hacen que el jugador que no se motive en este partido, eso lo tienen que hacer mirar, ¿no? No ano 92, naquel recentemente construido Coliseo, xogou algúns partidos Perasovic. A Guerra dos Balcáns fixera que a mítica Yugoplástica se rebautizara con nome de Slobodna Dalmácica. O público coruñés desfrutara do talento de Perasovic. Oso croata será o rival do Obradoiro, dun Obradoiro disposto a dar outra sorpresa nesta Copa. Ya hace 25 años, ¿no? Bueno, buenos recuerdos, pero fue durante la guerra y siempre te acuerdas de que fue guerra. Perasovic en regreso ao Coliseo, co seu equipo convertido en favorito, non só para esta noite, senón tamén para gañar o torneo, unha etiqueta que non é do seu agrado. Se ha demostrado en la Copa que non hai favoritos e que todos os equipos vienen con mucha confianza, con mucho deseo para ganar, e evidentemente non va a ser excepción nuestro partido, va a ser un partido igualado, duro. Espero un Obradoiro muy concentrado, muy duro, que tiene calidad y que nos puede poner en problemas. Máis de 3.000 aficionados do Obradoiro e 1.000 do Baskonia convertirán estas bancadas na caldeira do Coliseo. A Copa motiva por si soa, pero as sorpresas da primeira xornada deixan máis marxe para a esperanza. Claro que os favoritos tamén están advertidos. Ten tanta motivación o partido desta noite que o mar sendo que a caecera onte non ia variar un chisco, non? Si onte gañaran Barcelona e Valencia, non íamos estar igual de motivados. O Obradoiro chega sen problemas físicos e con doses de hipermotivación. As sensacións nas horas previas son distintas ás dun partido de Liga. Sí, responsabilidade por toda a gente que viene, pero ese apoio que nos dan e vendo tamén como estaba ayer Pabellón, que como cantaban o Obradoiro cando o partido non tenía nada que ver con nosotros. Eso te quita mucho, ¿no?, de la presión que tenemos en Liga y las sensaciones que tenemos de entrenar esta semana y esperando este partido. Empezó también a minicopa. Obradoiro Cenor perdió el primer partido contra el Juventud.